Estamos con unha nova sesión de actividade física no fogar. Hoxe imos realizarlo con outro material que poden ser palletas ou toallas. Eu collín dúas toalliñas das de tipo bidet, destas pequeniñas, e con isto vamos a ver como podemos resolver moito do exercicio da actividade física que necesitamos diariamente, vale? Ben, facemos un quecemento suaviño e vamos rapidamente a ese traballo máis específico. Recordade, o primeiro sempre, control da postura, reconocimento do estado corporal, recoñecendo as posibles desviacións, contracturas ou tensións que nos poidan retorcer ou inclinar ou xirar. Ide respirando, é unha posición simplemente de recoñecimento, de propiocepción, e o único que temos que facer é escoitar os sinais que nos envía o noso propio corpo. Recordade tamén que para desfacer esas tensións non hai que tensar outras zonas para rectificar posturas, sino que hai que inhibir ou destensar aquelas onde note tensión e vemos que de xeito automático vamos a recuperar unha posición máis erguida, máis correcta, máis fluida, máis funcional. Recoñecemos eso, o peso en ambos pés, cadeiras alineadas, ombreiros, mirada. Eso, respirando de maneira tranquila, focalizando na respiración porque nos axuda a esa propiocepción, a esa consciencia corporal. E xa, despois deste pequeno repaso, deste chequeo, xa podemos empezar a mobilizar. Bueno, soltura, relaxando pernas, relaxando os ombreiros, as bonecas, as mans. De novo arriba, movíamos hacia os ladiños, hacia os lados, con un bamboleo muscular suelto e relaxado. Flexión, extensión, movilizando suave, flexión un poquinho, balanceos, cambio, despacio arriba, fago un poquinho o simio, pés e xeonllos hacia dentro, ombreiros caídos, desequilibrio hacia adiante, pasando pola vertical, imos atrás, voltamos adiante. Esto, vale? Movilizamos de baixo arriba, talón punta, por exemplo. Laterais, estilo esquiador, balanceos laterais, cambiando peso a parte interna e externa. Traballamos un poquinho os movimentos aquí da coxa, rotación interna e externa. Cambio. Cambio de peso, de lado a lado. Poido incluir xa balanceo un pouco máis profundo, con rebotes. Poido incluir movimentos de brazo por arriba, de un lado e do outro, xa implicando toda a musculatura das cadeas laterais. Botando ese aire, cando vayamos ao lateral, movilizamos tamén o tronco e o tórax, redondeando, extendendo. Esto é, facemos unhos xiros, ou con apertura de brazo ou flexionado así cerca do corpo, unhos movimentos hacia os ombreiros, hacia adiante, hacia atrás, tamén de brazos alternos, simultáneos, con extensión, arriba,
círculos, cóbados e mans moi atrás, moi dinámico, un rebotiño suave de xeonllo, aperturas e peches, acompañando coa respiración, abro grande, noto expansión de tórax, vou xa oxigenando, isto, moi ben, 2 ou 3 exercicios de estiramiento completo, postural, pés e xeonllo xuntos, brazos arriba, palma con palma, tiran arriba hacia atrás, facendo lixeira tensión no abdomen, zona lumbar, baixo, descendo. Vou arriba, abro un pouquinho máis, cruzo dedos, arriba, van a un lado. Voltamos ao medio, cambio. Regresamos, as mans nos cadrís, nas costas, flexión de xeonllo, as mans son un soporte máis un empuxe, cóbados atrás, o bico pegadiño, eso é, para ter as cervicais extendidas. Regreso, flexión de xeonllo, vou descendendo, abrazo por detrás xeonllos, cóbado con cóbado, intento extender xeonllos, aguanto, solto aire, estendo, flexión, apoio despaciño e recupero. Ben, imos xa cas toallas, veña, traballamos un poquinho de pé. Bueno, teño as dobladas a máis ou menos a anchura de dos pés, de que sirvan de apoio. Vedes que poño aí, as teño xa, estou pisando en elas, a ver se o vedes. Estou pisando en elas, teño xa esas dúas bayetas ou neste caso toallas, ¿sí? E vamos a facer diferentes movimentos que nos de desplazamento, pero van a ser no sitio, que nos sirvan para realizar este primeiro traballo de pé, tamén con tendencia cardiovascular e de forza resistencia, aductores, ABDs, etc. Ben, o primeiro, fixaros, abro, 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 un traballo de apertura, aductor, o outro vai a ser atrás, atrás, deslizando. Ben, repetimos 20 e 20 e iso van a ser 3 series continuas, de traballo continuo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, fluido, 12, 13, 14, respiración, 17, 18, 19, 20, esa respiración rítmica, cambio de fronte, e 1, 2, atrás, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, segunda serie, abro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20 de fronte e 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, última xa, e 1, 2, de lado a lado, parece que patino. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hacia atrás y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Rematamos as tres series, deixo un segundinho as toallas ou as baietas, soltamos. Recupero unha respiración profunda 3 veces máis, veña. 3. Última xa. Moi ben, cambiamos, vamos hacia baixo. Traballamos un poquinho en cuadrupedia. E vamos a traballar tanto o core como brazos, etc. Seguimos coas dúas palletas, en este caso, ou toallas, as vamos a colocar as mans sobre elas. Vou me poñer un poquinho lateral. E imos, eso, traballando así, para que vexades ben. Ben, dende aquí imos a traballar con unha extensión alternativa de brazo a un lado e do outro. Facemos, de momento, 12 repeticións. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e recupero. Descanso brazos, vou traballar as pernas. Vou a colocar aquí, traslado balletas ou toallas atrás, coloco os xeonllos e vou abrir dereita, 2, solo coa dereita, 3, 4, aductor 5, 6, 7, 8, 9, 10, quedan 2, 11, 12, pecho e cambio. Apoyamos ben, cambiamos esquerda e voltamos. E imos agora. 2, 3, só con esquerda, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Voltamos adiante. Segunda serie. Apoyo de xeonllos, cuadrupedia e alternativamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, voltamos atrás. Sobre xeonllos, imos con dereita, 1,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e cambio. Procurade unhas baguetas ou toallas que deslicen. Unha, regreso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Voltamos diante, pero neste caso traballamos de manera lateral con só unha. Imos sentar e vamos a traballar simplemente brazo dereito. Abro, recupero. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Cambio a outra man, unha apertura con brazo extendido, abro, recupero con traballo de dorsal. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Cambiamos a traballo membro inferior. Coloco aquí as dúas baguetas, os pés sobre elas, os pés, e fago un traballo como o do escalador. Alterno. 1, 2. Vedes que ven deslizándose. Non veñen no aire. Sigo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sigo hasta 20, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muy ben, segunda serie, sentamos, traballo lateral, 1, regreso, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Cambio sobre outro costado e estendo, regreso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Volvemos a ese escalador deslizado, os pés en apoio e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, outros 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Moi ben. Terceiro bloque. Imos aló. Traballamos somente con unha. De novo, estou en cuadrupedia e vou abrir a un lateral e regresar. A un lado, coloco a man lateralmente tamén, e os dedos se abren, baixando o peito e subo. E é un traballo de ombro, membro superior, é un traballo de pectoral e bíceps. E
dereita, 1, 2, 3, 4, 5, desde a cuadrupedia, vedes que vais acerco o peito ao chan, estendendo e pechando, brazo dereito, 2 máis, última, e recupero, cambio de lado, e abro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vedes que además se trata de un traballo moi funcional, moi coordinado os diferentes grupos musculares. Cambiamos nesta segunda, nos colocamos en posición supino, prono hacia arriba, en cuadrupedia supina, e vamos a facer estendo, os talóns apoiados, estendo, estendo. Pode ser sinxelo, isto é, pode ser, se o fago alternativo é máis sinxelo, se o fago simultáneo é un pouco máis duro, ou podemos facer apertura e extensión. Calquera dos tres exercicios nos serve. E facemos de novo 12 repeticións. Podemos probar, por exemplo, pola simultánea. 1, 2, 3, se me costa o fago alterno. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Segunda e última, pectoral, abrimos o exterior, os dedos, desde cuadrupedia, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, cargo o peso hacia o brazo que está a traballar, que está extendido. Unha máis, cambio, abrimos e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dúas máis, 11, 12 e recupero. Segunda e última en posición cuadrupedia supina. Imos a facer a outra variante, en vez de ser con flexión e extensión simultánea, vamos a facer, abro e pecho. E ao abrir subo a pelve arriba. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pecho e remato. Moi ben. Bueno, como vedes, dá un montón de xogo, se poden facer múltiples variantes e todas elas moi funcionales, moi de traballo enlazado en cadeas musculares. Ben, non podemos abandonar a sesión sin facer a nosa parte de core. Imos traballar dúas series, 20 segundos, prono, lateral, supino, variando como fixemos xa nas sesións anteriores. Comezamos. Podedes utilizar todas as variantes que vimos, ou ben sobre os cóbados, sobre os pés, con movimento, estático, pivot, aperturas, vale? Ou vamos adecuando ao noso nivel. Pois imos alá coa primeira serie, arriba. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cambio ao lateral. Eu, por exemplo, comezo agora en unha posición de estática. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pero vades utilizando as posicións ou variantes que estimedes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, supino, cara arriba, apoio talóns, subo, usamos a posición que quirades, eu uso esta monopodal, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e cambio, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20 e primeira serie lista. Imos coa segunda. Podemos cambiar a variante. E arriba xa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 18, 19, 20, lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cambio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cambio. Último xa. Subo, por exemplo, camiño. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e listo. Soltamos un poquinho, recuperamos. Respiramos. Abrimos, deixamos caer un xeonllo mentras outro permanece arriba, cambio, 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 imos un movimento fluido, movimentos fluidos e progresivos, acompañando o movimento, estos, simultáneas, pexuntos, deixamos ir hacia un lado, hacia o outro, imos pouco a pouco de lado a lado, agarramos os dous xeonllos, nos abrazamos a eles, estendemos unha perna, a outra arriba, flexionada, tiro hacia min, abro un pouquiño, tiro ao exterior, cruzo ao contrario, estendo, talón arriba, cambio, estendo, a contraria, flexiono abrazando hacia min, tiro, mentre respiro, axudamos a ir hacia fora, abrindo, cruzo, arriba, recordade
que estes estiramentos que facemos ao final da sesión son recuperadores, son de volta a calma, e se queremos facer unha sesión máis extensa, recuperamos aquela sesión monográfica de flexibilidade e realizamos máis exercicios con maior duración, sobre todo con maior progresividade e uso da respiración. Despaciño, sobre un costado, me incorporo, estiramos un poquinho tamén aquí dorsal, a posición do rezo musulmán hacia atrás, soltando aire. Vou adiante, clavo cova dos diantes, tiro. Despaciño atrás, abrimos un poquinho xeonllos, apoyamos antebrazos, deixamos caer o peso entre os talóns, estirando a cara interna dos muslos, os adutores. Despaciño adiante. Dende apoio de mans e cuadrupedia, apoio ben os pés, planta pegada, subo glúteos arriba, metendo o peito entre os brazos, unha U de invertida. Regreso, cruzo dedos, estiro adiante, levo os ombreiros adiante, arriba, o mesmo. Eu mesmo me autoestiro, é un sistema de autocrecimento, de autoestiramento. Vou a un lado, vou a outro. Estiro abrindo atrás, atrás, atrás. Levando ombreiros abaixo e atrás, xuntando escápulas detrás. Dedos ben abertos, flexiono bonecas e listo por hoxe. Moi ben, grazas. Mañá continuamos.